A Gallaecia tardou 200 anos en ser ocupada. Mais non nos domaron. Escoita o Galiza Metálica, o teu reino do son máis salvaxe. Galiza Metálica, o teu programa de radio 101% cultura rock e metal galega. Estás a escoitar o Galiza Metálica, 101% rock e metal galaico. Take 21º, Paqui Castro. Moi boas a todas e a todos, benvidas e benvidos a outro Galiza Metálica, un programa adicado á Galaecia, a bandas que poboan o que é o antigo territorio da Galaecia, de Asturias, de Ponferrada de León, do norte do Portugal e da Galiza. Así que temos aquí o Imperatore Filipe Marta, que nos vén a traer a súa sabiduría, porque aquí acabamos de escoitar, aquí na 106.0 FM de Antena Miño. E assim, antes de mais, olá Pati, então, Moi estás por boas. aqui, hein? Sí, aquí. Para mais uma noite, curtir grandes sons da antiga Galécia. Exacto, vamos Vai ser uma a grande coñecer. viagem, hein? Vamos a Obrigado coñecer. pelo convite. Eu conduzo esta parte, está bem? Me E depois parece trocamos, moi depois ben. trocamos. Abrimos com os Arcane, não é uma banda propriamente do norte de Portugal, eles são da parte mais de cima do nosso país, ali por Tui, não é? Uma banda de thrash metal, lançaram um EP, não sei se foi em 2020 ou por ali, o Bastardize the World, com os Little Vice, e nós escutamos precisamente um dos temas desse EP, que se chama, deixa lá ver, Imperator, já me perdi por aqui, Decapitation. E uma das curiosidades acerca destes Arcane é que o vocalista é português. É o Lee Pinto, um grande amigo, grande abraço. Hein? Desto Temos se que ir a trata. Paredes de Coura visitá-lo. Claro que sí, temos que ademais recoñecer que este tipo de bandas pois molan, porque xente que se intercruza e se mezclan, se misturan nas fronteiras, porque realmente as únicas fronteiras na música non existen. E também uma daquelas bandas que apoia quem os apoia. Exacto. Vamos avançando com mais grandes sons? Sí, vamos aos seguintes, que son Distilling Pain. Son É sério, é uma banda fantástica de Santiago, não é? Sí, de Santiago de Compostela. Fazem muitas peregrinações lá. Sí, creo que estos, bueno, de peregrinos Andan non sempre os de joelhos. vexo. Sí, vexo de outra forma. Á volta da catedral. O seu guitarrista conocémolo ben aquí porque do Schwarzenegger, da banda esta ferrolana que se chama Veiga Utuco. E hai que Os homens decir que controlam os ginásios em Ferrol. Sí, hai que decir que Ginásio de eles musculação. fan musculación, pero musculación de metal, porque Sónica. fan extreme progressive metal. Vamos a escoitar o que vén a continuación como se chama? Vamos ficar com o trabalho que se chama The Silent Collapse. Vamos escutar um tema que eu bem interessante e também bem intenso, brutal. Chama-se My Buried Kingdom. Estás pronta? Estou pronta. Dá-lhe play, então. Veña. Time up the street. Recorda que estás no Galiza Metálica, na 106.0 FM de Antena Miño. Podes tamén escoitalo na www.antenamiño.pt. Galiza Metálica. E aquí no Galiza Metálica con máxima intensidade estivemos escoitando a Texuo, unha banda de Turón de Asturias activos dende 2005, fan death metal e metalcore. Non te perdas o que escoitamos, chámase Raise the Flag. E agora vamos a proseguir con outra banda da zona de Oviedo. Eles son os Sidious e o seu tema é Aporia. Então deixa-me dizer-te que o território asturiano, que pertence à antiga Galécia, tem bandas, mas bandas de peso, de muita canha. Moita. E tivemos essa demonstração de poder atrás, com duas bandas arrepiantes, non é? E seguirédelo escoitando aquí no Galiza Metálica. Sí. Recordade que estamos en Radio Piratona de Vigo na 106.1 FM a partir dos mércoles 10 da noite ou os venres a partir das 12 da mañán. Aquí en Antena Miño estades na 106.0 FM en Braga, en Portugal, todas as noites da segunda á terza e tamén as noites do sábado, verdade? Sexta para sábado, a partir da uma. Hora portuguesa, acordádevos que hai aquí este cambio horario que nos volve locos Para aquí. qué? Para qué? Para non nada. Se compreende, non se compreende. Estivemos escoitando a unha xente que coñecemos e queremos moito, porque eles son da capital, primeiro da Brácara Augusta, pero aparte son os Capela Mortuaria, que estiveron no primeiro Gallaecia Metal Fest. E unha das bandas que impressionou fortemente o público, não é? Sin dúbida. Tem uma grande reação positiva. Epá, estes gajos Thrash metal brutal do pozo bracarense con actitud. María ao baixo, Julio César á guitarra, Joao Carlos o de vocalista, o JC que lle chaman, e o Jordi o Jesucristo López na batería brutal e noutro guitarra pois, o Leonardo. A verdade é que son todos brutales e unhos chavales que merecen a pena escoitar. O álbum de estreia chama-se Monstro e escutamos o Estranho. Sí, vamos. Em 2019 lançaram um EP, chamava-se Ossadas. Encantoume, o de Extraño encantoume, vamos. Me parece brutal ese tema en sí mesmo. Olha uma coisa, e já que estamos pela capital, pela Barraca da Augusta, estamos a percorrer as ruas, as avenidas da cidade, encontramos quem? Os da Mighty The Mr. Mr. Chen! Quem diria? O Rui Porto vinha a passear o cão. Sí. E aí estaba o Rui que nos dixo, oye, Por aquí. Por que non me poñedes máis na radio? Claro que sí, Rui, esta vai para ti. Vamos con Devil's Lullaby. Vamos a rock and rollear un rato. Na súa orixe, o territorio da Galiza que hoxe coñecemos era pouco máis que o convento lucense, cuya capital era a cidade de Lucus Augusti, a primeira cidade da Galiza e fundada por Augusto. A provincia romana da Gallaecia no período baixo imperial era moito máis extensa que o territorio da actual Galiza, pois tamén comprendía o norte de Portugal, o convento bracarense entre o Douro e o Miño, coa súa capital, Braga, así como Asturias e norte de León, o territorio que comprendía o convento Astur e a súa capital Astúrica Augusta, coñecida hoxe como Astorga, e Cantabria e parte do que posteriormente serían os reinos de León e Castela. Foi durante esta época cando a Gallaecia alcanzou as súas máximas fronteiras, chegando polo oriente ata as fontes do río Ebro. Porque Galiza non é España, Galiza é Metallica. É Simpática Castro, nada de stressar. Eu sei que estas ondas sónicas deixam qualquer um completamente descontrolado, não é? Como foi o caso desses Death and Legacy de Zamora. Aquela tipa, aquela mulher, parte tudo. Parte tudo. Imagino lá em casa, a vizinhança não aguenta. <laughs> Chámase Hipernia e moitos a recordaredes de grupos como Bloodhunter, aínda que esta banda levan activos dende 2012 e son da zona de Zamora, unhos zamoranos brutais que fan melodic death metal. E tamén vamos agora a escoitar a alguén que nos fai moita ilusión. Hey. Vamos aonde? Vamos até a cidade amuralhada de Lugo. E a malta em casa Lugo, porquê Lugo? Porque Lugo non pode ser separada de Barbarian Prophecies. Exactamente, e da cita co underground de Óscar Besteiro. E do Napalm Fest, é que, vamos, claro. Ciudad amurallada de Lugo e underground é falar de Barbarian Prophecies e do seu último lanzamento que é December. E tem vídeo já disponível para ser visto online também. Aparte de eso, vamos agora a coñecer un pouquiño mellor ou a recordar, mellor dito, a unha banda que estivemos poñendo este último ano porque estuveron no Gallaecia number 2, no segundo Gallaecia, que foron MILF, Music and Low Frequencies, da cidade de Brácara Augusta. Que decir de Mariana Faísca e desa potencia brutal que se gasta. É verdade, vamos confirmá-los através do tema This Corpse, onde participa Pedro Mendes. E bueno, se te das conta, acabamos de lanzar tres bandazas, tanto Dead Legacy como Barbarian Prophecies, como MILF, que teñen a mullerazas nas súas filas e que son brutais. Atopa no territorio da Gallaecia as túas bandas preferidas, aquí, no Galiza Metálica. Explora os teus límites, coñece o teu ambiente, mira as bandas que tes ao redor, coñece de quen están falando nos cartaces. Escoita o Galiza Metálica. My heart again. Estás escoitando Galiza Metálica aquí na 106.0 FM de Antena Miño en Braga, Portugal, ou na 106.1 de Radio Piratona de Vigo, na Galiza. Estivemos con Totengod, unhos asturianos que fan doom e black metal misturado con thrash metal. Hai que recoñecerlle a esta xente que sacaron un gran álbum que se chama The Abyss, de o que acabas de escoitar agora mesmo, Ceremony to the Way of Seeing. Unha pasada feito xa no 2019. Siguen activos e levan así dende 2013. E agora vouche deixar moi ben acompañado porque nos vamos con Dread. Eles son da zona de Ponferrada, levan activos dende 2006 e fan thrash metal e hardcore. O seu último traballo tamén foi en 2019 e vamos a escoitar agora Fixen Diana. E estamos praticamente a atingir o final da primeira parte da sessão desta noite do Galiza Metallica. E estivemos em alta rotação, sempre a queimar, sempre a partir, durante todos estes 60 minutos. Pois sí, e fixémolo da mellor maneira, coñecendo a bandas que son do territorio da antigua Gallaecia, como Orión, que son o que acabamos de escoitar. Orión Dianter. Sí, o seu set de metal é dunha xente que fixo bueno, varios discos, pero o último en 2019 chamárono A Serpe, que como veredes está aí representada a lingua galega tamén por esa cercanía lingüística e histórica. E hai que decir que son da vella escola, porque xa levan dende 1993 activos. Muito anos xa. Moitos. Na carretera. Madre mía, no, a verdad que estos xa non se retiran. E outros, os que vamos a escoitar, son asturianos. E son poderosos. Sí, fan heavy e thrash metal. Muito. Levan xa editados uns cuantos traballos. O último foi un disco que se chama Spitting Blood, do que vamos a escoitar este último tema, verdade? É o Pool of Blood. Vamos a por eles. Na Gallaecia atopamos o convento lucense, o bracarense e o asturicense. Os criterios polo que os romanos dividiron as tribus en conventos son ben variados. É evidente que algún factor étnico tendrían en conta, xa que arqueoloxicamente obsérvanse moitas similitudes entre os pobos que os compoñen. A extensión dos conventos galaico e astur formarían parte de un área cultural que actualmente chamamos cultura castrexa e que alcanza unha extensión practicamente idéntica á da futura provincia romana. A división principalmente tendría unha función estratéxica e sobre todo fiscalizadora, loxicamente dividindo o territorio en áreas máis restrinxidas e asignando unidades militares articulábase un control moito máis efectivo. Tamén nelas regulábase o culto imperial, así como o establecemento de cidades ou capitais conventuais nas que se impartía xustiza. E estamos de noraboa porque os Brutal acaban de sacar este 14 de febreiro La única verdad, tanto en galego como en castelán. Hai que decir que xa o tedes na plataforma de YouTube e me supoño que en todas as plataformas deles mesmos. Para máis, visitade as redes sociais de Brutal Official. Hai que decir que isto é do seu último álbum, chamado 22.820. Non vos perdades a Brutal e a súa xira. E agora vamos a seguir con uns asturianos. Eles chámanse Torment e o seu tema é The Fall. In my eyes. E aquí estamos rodando constantemente no Galiza Metálica. Imperatore, téñoche que preguntar porque estivemos facendo unha viaxe no tempo e ao mesmo tempo no norte de Portugal hacia a cidade de Porto, verdade? É verdade. Na zona do Porto temos os Evanwood. Talvez Conta-nos. conhecidos como Disgorged, nos longínquos anos 90. Eles formaram-se em 1992, como Disgorged, e depois terem lançado duas demos, assinariam pela alemã Massacre Records para a edição do seu álbum de estreia em 1996, o Diva, aí já sob o nome de Evanwood. Neste caso estivemos em 2008 com o álbum Redemption, de onde extraímos o Bridge to Neverland, que tem uma particularidade muito especial. Aliás, tem duas ou três, mas uma delas relativa a este tema em concreto. Falo de Bridge to Neverland, onde participa Jeff Waters, dos famosos Annihilator, banda canadiana. Uau. O autêntico deus da guitarra. Faz ali um solo brutal, brutal. Bueno, pois de aí nos vamos para Ferrol. Que che pensas? Mira, Ferrol nos vamos ten que ser. Nos vamos cunha banda que xa vamos non para o centro do volcão. Non está activa, mais por desgracia. Formáronse en 2015. Sí, formáronse xa fai tempo e non unha pena que non tirara para adiante porque Dois EPs. Sí, eles son os Rotten Town, unha pasada de banda con unha grandísima frontwoman, pero que se quedou aí no olvido. Que vamos a escoitar deles? Vamos escutar precisamente o seu primeiro EP, chama-se Blood Not Enough, com o tema Fear. Vámonos a dar medo un rato. Estás escoitando, sí, ti, estás escoitando Galiza Metálica con Living Tales, a banda de metal sinfónico da zona de Oporto e o seu Reckoning. Non te olvides de que aquí no Galiza Metálica estamos desexando saber das túas novas como banda ou como empresa que te adicas a organizar eventos. Mándanos un mail a galizametálica@gmail.com. E agora vouche deixar ben quentiño, pois se querías algo máis cañero, nos vamos a Asturias, a unha banda dende 2006 que se chama Legacy of Brutality. Fan death metal e o seu tema chámase The Druid. Galiza Metálica, o teu programa de metal galaico. Estamos no Galiza Metálica escoitando a bandas do territorio da antigua Gallaecia. E desta volta estivemos con Death Bringer. Eles son da zona de León, activos dende 2009 e a verdade é que foron brutales. Fan melodic death metal e hai que decir que teñen a unha non é? molleraza. Brutal, brutal. A unha mulleraza brutal que se chama Paloma Gómez, de vocalista. Ten moita actitud, moita actitud. Gústame, gústame. E outros que me gustan moito son da túa terra, Imperatore, son de Brácara. Estamos falando de Vaite Foder. Claro, uma das lendárias bandas do Poço. Tem novo trabalho desde 2023, chama-se Cansado, mas pela música não é nada uma música cansada. Não. Vamos, porque não escutar um dos temas deste trabalho. E despois botamos unha siesta, xa. Achas que sim? Sí. Chama-se TV Ilusão. Pois é uma verdade, é uma verdade. Hein? Sim. Não vejas aquilo que eles têm para te dizer. Não vejas aquilo que eles têm para te mostrar. Usa a cabeça, as tuas ideias serão. Sou morto de lesta. Não acredites naquilo que eu mandei sequer naquilo que vês. Não te enganam toda a gente e vai chegar a tua vez. É um mundo corrupto, onde a verdade é ilusão. Aprende tudo. Estás á escoita do Galiza Metálica, o teu programa 101% rock e metal galego e do norte do Portugal. E como estás ben descubrindo neste programa adicado ás bandas do antigo territorio da Gallaecia, podemos atoparnos caña e metal ao noso arredor por todos lados, como Traboute, a banda que estivemos a escoitar con Besta sen ferrar. Eles levan activos dende 2007 co seu progresivo e death metal. E nos vamos con Reveal. Reveal co seu You Are Still Alive. Seguidos aquí no Galiza Metálica e para todos os ouvintes do norte do Portugal vai esta para vos, Pitch Black, dende 1995 facendo thrash metal, son de Oporto e o que acabas de escoitar chámase Thrash Metal Elite. E agora nos vamos cos bracarenses, Perroto e o seu A Besta. Olho-me ao espelho e vejo demónios refletindo a miséria, a dor e o ódio. Pergunto-me o porquê de me sentir assim. De onde vem todo este mal que vive dentro de mim? De pés atados, rastejo como um rato, imerso na solidão do anonimato. Este mundo egoísta está-me a matar. Sinto sede de vingança, é besta a chamar. É besta a chamar. Os corvos chamam por mim. A besta acordou. Mundo condenado, túmulo de pedra, humano falhado, vida de merda. O momento chegou, os corvos chamam por mim. A besta acordou, é hora do fim. É hora do fim. Escoitas Galiza Metálica, o reino do son máis salvaxe. Estás escoitando Galiza Metálica con Perroto, a banda de Braga, coa súa Besta do álbum Tormento. E tamén, nesta oscuridad, nos vamos para Ferrol en busca de Martyrium, black metal, da zona norte da Galiza, co seu Behind Voidness of the Self. E xa estamos aquí na terceira hora do Galiza Metálica. Eu son Pati Castro, estades na 106.0 FM de Antena Miño ou na 106.1 de Radio Piratona de Vigo, dependendo si estás na Galiza ou no Portugal. Estivemos dándonos unha volta sonora por todos os nosos veciños, polos veciños da Galiza, o que era antiguamente a Galaecia romana. Estivemos en Asturias, en León, en Ponferrada, no norte de Portugal e, como non, na Galiza buscando os sons máis extremos, como un Expectance, que son da zona do Oviedo, levan activos dende 2014 e fan melodic death metal e metalcore. Estivemos escoitándoos co seu Hipersonia do álbum Vortex de 2022. E agora vamos a seguir con unha banda de Oporto. Eles chámanse Blaze, fan rock metal e do seu álbum de 2023 nos deixan este Lest. Stepping on all I stand for. Xa entrache en contacto co Galiza Metálica? Se non é así, a que esperas? Envía as túas novedades e a túa música a galizametálica@gmail.com. Asturias, León, Zamora, norte do Portugal e Galiza, reunidos no Galiza Metálica, territorio Gallaecia. E aquí seguimos no Galiza Metálica recordando, descubrindo e coñecendo moito máis sobre a música rock e metal, porque desto se trata, verdad que sí, Imperatore? Totalmente, não é? Por isso mesmo estivemos em Ferrol com os Column, banda poderosa também. Aliás, Ferrol está repleta de grandes bandas. Sí, é como Oviedo de Asturias hai É un unha vulcán cidade. en erupción. É como como se chama? De onde saliron os Judas Priest. Tamén dunha zona en concreto, non? De onde salía o acero británico. Pois é que pódese decir que os astilleros da zona de Ferrol foron o noso sitio en concreto onde está aí o metal super concentrado. Como eu te compreendo, Pati. Faz-me lembrar Lisboa, na zona de Belém. Os pastéis de nata também estão sempre a sair de lá. Sempre a sair. Não param, sempre a surgir. Sí, a crema Tem de muita la procura, não é? É como as bandas de forró, tem muita procura. Pois moita. E estos pois levan dende 2011 fan heavy metal e Bom heavy metal. En 2021 sacaron un álbum que se chama Renacer, pero nós estivemos escoitando un tema en concreto que se chama Malos Momentos. E agora vamos a viaxar a outro lado, vamos a irnos a unha parte totalmente diferente. Nos vamos para a zona de Vigo. Que vos parece? Na zona de Vigo temos a unha banda que se chama Face Out. Levan activos dende 2017 e fan hardcore. A verdad que é un estilo peculiar e eles teñen moita tralla, xa o verás, Imperator, a min góstame. E isto que vamos a escoitar chámase False Reality. What is war? Contact to me, they will be your prey. 'Cause in my game. When it beats in my veins, the gut burns in my guts. When I feel it burst, now I gotta burn it. I wanna feel alive. Going for in my gut, to the sun of the earth. I won't fucking not do. And I fucking tell you to fucking go on. But it's sick for your son and the but for my God, for reality's pain. Aquí no Galiza Metálica escoitando a Sound of Silence, a banda de Xixón activa dende 1999 que voltou outra vez á carga co seu melodic death metal e metalcore. Estivemos escoitando Caminantes al borde del deshielo e de aí nos vamos para Portugal, para Porto, para escoitar o Sanz, unha banda totalmente oscura de black metal que son activos dende 2019. Non te podes perder os seus directazos. Vamos a deixarche con Seclusión. After the events that happened once upon a time, it was long ago that torture was divine. No one to call, no one to save, just our pain and our mice. We Os tres conventos xuntaban máis de 61 pobos. No convento Astur estarían 240.000 persoas, con máis de 21 cidades e 10 pobos. Entre eles quero destacar os Paesi, que ocupaban o litoral de Asturias entre os ríos Navia e Narcea e eran preceltas ou os Amazi, que ocupaban a rexión da Astorga. Os Lancinensis, ca súa capital en Lancia, tiveron gran protagonismo nas guerras cántabras e estarían situados cerca da actual cidade de León. Bedunidenses, situados ao norte de Benavente, e Superati, que ocuparían o norte da provincia de Zamora. No convento lucense fálase de 1666 habitantes. Quero destacar os ártabros entre o Cabo Ortegal e Finisterre, sin duda ligados a Brigantium, ou sexa, a cidade da Coruña, os albiones no Valle do Navia, en Asturias, e os cileni, que ocupaban o territorio costeiro do norte da actual Pontevedra. No convento bracarense, máis de 285.000 persoas e máis de 24 cidades. Hai que destacar a Brácari, cos que tivo que loitar Décimo Junio Bruto, e o seu centro sería Brácara Augusta, a actual Braga, que ocuparía dende o Douro ata a costa. Ou os Grovi, ao sur de Pontevedra, a súa capital sería a actual Tui. Os Callaeci, en realidade serían o primeiro pobo do noroeste aos que se enfrentaron as lexións de Brutus. De ser así, estarían situados ao rededor do Douro, cerca da zona de Chaves. Hai que decir que gracias ao nome de Callaeci recibimos todos o nome da Galaecia. E aquí estamos no Galiza Metálica escoitando e pasando xenial, viaxando a través da nosa xeografía. Eu son Pati Castro e estou acompañada por Filipe Marta, Imperatore das ondas do extremo caos. Que tal, Imperatore? Deixa-me dizer-te que tem sido uma grande viagem. Temos viajado através de vários estilos musicais, de várias bandas que vão fazendo tremer a terra na antiga Galécia. Exactamente. Estivemos con unha banda que son os Ocean's Garden, xa supermíticos da zona de Lugo, co seu The Agony. Decir que esta banda fai unha mistura que se pode decir de estilos, pero realmente sempre van polo progressive metal. Uma banda bem interessante. Sí, e agora nos vamos para a zona de Pontevedra. Demo Deus, certo? Certo. Nos vamos con eles. Nos vamos con eles, sí, para o inferno, porque aínda que xa levan moito tempo activos dende 2010. 2010, xa son praticamente 14, 15 anos, né, de carreira. Sí, non é unha banda super prolífica, así que vamos a degustar estas pequenas esencias que nos deixan. Wir wollen, dass dieses Volk einst gehorsam ist und ihr müsst euch diesem Gehorsam fügen. Wir wollen, dass dieses Volk einst friedliebend und aber auch tapfer ist und ihr müsst friedfertig sein. Então é assim, Pati Castro. Parece inacreditável, mas já voaram 3 horas de Galiza Metálica, 3 horas carregadas, ou melhor, super carregadas de alguns dos sons mais intensos e da Galécia e mais pesados, descontrolados. Totalmente. Iso é o que quería. É verdade. E antes de finalizarmos, antes de rodarmos as últimas músicas e antes de fazermos as despedidas, convém dizer uma coisa muito importante. Estamos aqui para apoiar as bandas, mas também queremos que as bandas nos apoiem, non é así? Exactamente, podédesvos poñer en contacto co Galiza Metálica, coas promotoras que estedes organizando concertos, mais o que pedimos tamén é apoio de igual forma, porque o underground trata de eso, de apoiarse os uns aos outros, e este como un medio especializado exclusivamente de bandas, sobre todo a Galiza, norte de Portugal, León, Asturias, terras da Galicia, pois o que buscamos é ese feedback, así que pon o noso logo nos cartaces, farásnos un gran favor e sobre todo tennos en conta cando saques novedades, porque así podremos visibilizalas. Que nos comuniquen, non é? Exactamente. Decirvos que xa estamos rematando, estuvestes escoitando a unha banda de crossover que se chaman Régimen Secreto. Son de Pontevedra e pouco máis vos podo decir, porque a verdade é que é un régimen secreto. <laughs> Pelo menos sabemos que o traballo chama-se Química Oscura e rodamos Señores de la Ría brutal. De la Ría de Pontevedra, non é? <laughs> Sí, Quando está aquel cheiro no ar. Sí, un cheiro branco, un cheiro branco. Sí. Vamos a rematar tamén con unha banda galega que eu creo que tamén merece o noso respeto. Eles son Ultraxe, levan activos xa fai uns cuantos anos e fan unha mezcla de thrash metal e grindcore. Interesante para rematar este Galiza Metálica especial Jalaecia. Bueno, e máis nada, dicirche moitísimas grazas, Filipe Marta, por estar aquí, por acompañar aquí no Galiza Metálica, por facer que estas 3 horas se pasen voando e máis nada, chegamos ao final. Recordarvos, como sempre, que o próximo luns da segunda á terza a partir das 12 da noite, hora portuguesa, estaremos na 106.0 FM de Antena Miño. E o mércores, a partir das 10 da noite, en Vigo, na 106.1 FM, en Radio Piratona. Máis nada, apertas, abride ben as orellas, e xa sabedes, ide aos concertos, mercade música e faced o posible para que Galiza siga sendo metálica. Atopa no territorio da Galaecia as túas bandas preferidas, aquí no Galiza Metálica.